No seu segundo partido de Liga como técnico do Racing de Ferrol, Michel Alonso realizou cambios no equipo como o de darlle entrada ao xuvenil Juan Martínez, que foi o primeiro que disparou a porta no partido fronte ao Real Unión de Irún. O líder na Malata, o mellor equipo da categoría, tamén o tentou dende lonxe con 2 disparos de Salcedo. O primeiro sen consecuencias, o segundo decisivo, porque del naceu o primeiro gol. O balón pegou no traveseiro e no poste e despois para recollelo apareceu Juan, que marcou co porteiro Reguero xa batido. Adiantábase así o equipo irundarra no marcador aos 17 minutos de partido. Pero non tardarían en empatar o Racing. Nunha acción de la Matina naceu a igualada. O francés encaraba a porta entre varios rivais e o árbitro considerou penalti a súa caída na área. Sucedía no minuto 24 e no lanzamento da pena máxima bo disparo do especialista dos verdes, Manolo Pérez. O porteiro acertou co lado, pero o balón ia moi axustado ao poste. Foron os 2 únicos goles dun partido no que o Racing mellorou a súa imaxe, con maior presenza en tarefas defensivas e bo traballo de presión. Aínda que as ocasións foron escasas entre 2 equipos que saían a gañar, os ferroláns suliron o gol de preto nunha segunda parte na que estiveron especialmente incisivos.